por favor, un pouquiño de silencio que van a empezar a... Hola. ¿Qué tal? Bueno, espera, que ainda falta xente aí, están tan igual. Bueno, que... Hola a todos, moitas gracias. Non se nos escoita, por aí atrás non se escoita nada, verdad? Se escoita algo por aí? Sí, sí. Bueno. A ver o micrófono, ven que se escoite todo. O micro subir a... Bueno, pois que moitas gracias a todos por vir, son de todo, nada, que vamos a facer un pequeno recital de poesía. Vamos a ir chamando a todos os participantes, sabedes que son veciños do barrio, son escritores e veciños. Vamos a ir chamándoos por orden alfabético. Entón, o primeiro en subir vai a ser Xosé Abeal, así que Abeal, si estás por aí. Bueno, Xosé Abeal é profesor de instituto no Salvador de Madariaga, ¿no? Ten 3 libros publicados, 2 de poesía, ¿no? Un publicado en internet, ten entendido, eso é información, ¿no? Metimos a pata xa para empezar. Entonces, bueno, pero 2 sí que os temos, de feito un deles o podedes ver ali no mostrador. Entonces, bueno, cando queiran vamos a ver aquí unhas pezas. Bueno, vou ler dous pequenos poemiñas que un di fan referencia á terra. O primeiro di: fóronseme tan lonxe os ollos hoxe que os atopei perdidos polas terras da infancia entre as cousas máis sinxelas, a auga, a erva, o ar, o espiro son das músicas dormidas cal sementes nos recendos purísimos do chan. E o seguinte tamén no mesmo tono di: cando falta xa aquelo que se amou, queda un inmenso vougo nas entrañas, un silencio entre as pedras e unha friaxe muda polos recunchos e silveiras. O corazón vaise escurecendo lento entre as acedas brétemas do tempo. Podía seguir, pero bueno, moi bonito. Unha mostra. Bueno, e ahora le toca a Jesús Albo. Jesús Albo outra persoa coñecida no noso barrio, foi profesor durante moitos anos no Colexio dos Castros, mítico colexio dai de General Sanjurjo, foi director tamén, non creo? Sí. Bueno, aparte de eso Todo que digas bon está ben. escritor, como dixo un día aquí, dixo que escribía poesía para a súa muller, para os seus veciños e para... non me acordo cal era a terceira cousa, pero como non somos os seus veciños, pois vamos a escoitar. Bueno, eu vou vos falar dunha muller que foi compañeira de Dona María Mayor Pita, María Pita, naquela situación difícil do cerco de Derecho. Así como outro obtuvo o cargo de alférez coa súa soldada, esta morreu pobremente. Entón, de vez en cando, hai que acordarse dos vencidos. Os vencidos non, que la gañou tamén, pero os que triunfaron desa maneira. Unha mañá moi sombría, unha mañá mal pelada, con fría nube de chumbo, o sol cubre a súa cara. Os espantados vixías dende o alto da muralla albiscan o seixo branco a tan enemigo a escuadra do criminal Francis Drake, que ten licencia corsana. Os vixías, as campás, os cornos dan voz de alarma. Ten gran perigo a Coruña e ten pouca xente de armas. Grúan con forza os canóns, zoan obuses e balas, e moitos ingleses, moitos desembarcan. O sangue cheira a amapoulas, a pólvora e a pólvora a desgraza. Xinetes do apocalipse por todas partes cabalgan. Hai moitos homes feridos, moitos ficaron sen alma. Xa casi non quedan polvos para loitar cos piratas.
ali fora Inés de Ben, a María das Batallas, coas mulleres pelexando con fouciños por espadas. Ela de baixo subía, ela de arriba baixaba, dende aquí para acolá, con sangue, suor e vaguas. Ela, con Dona Maior, era a grande capitana. Os ingleses son vencidos e tocan a retirada. Unha raiola de sol, xubilosa alborzada, comunica ao universo que a Coruña está salvada. E ainda hoxe se relembra a tan popular fazaña. Ano despois, polas rúas, unha vella deambulaba, mal vestida de farrapos, con andares de fantasma. Onde vas, Inés de Ben? Onde vas de madrugada? Xa madrugache no día que a Coruña o precisaba. Onde vas, Inés de Ben? Volve para a túa casa. A túa casa, dicides. Unha bonita palabra. Mal vivo nunha pallouca que non chega a ser cabana. E vou pedichar a esmola, pois non teño pan nin auga. Perdín marido a facenda nos días da gran batalla. Eu daquela deino todo. Agora non me dan nada. Ai, señor, leva maxiña, que estou da vida moi cansa. E noutra mañá sombría, noutra mañá malfadada, nunha mallá sen raiolas, nunha rúa solitaria coberta de ingratitude e polo fango roupada, fica morta Inés de Ben, a María das Batallas. Ai, por fin lembrouse a morte, de quen ninguén se lembrara. Moitas grazas. Bueno, agora vai a subir Antonio Balboa. Bueno, Antonio Balboa Antonio tamén, bueno, ten 3 libros publicados, aparte de escritor tamén é pintor, bueno, fai moitas cousas. Balitas. 3 libros publicados, un deles é de poesía, non? Sí, en honor de meu tío avó López Aveste. Moi ben, pois escoitamos. Vonlles a ler unha que lín no cemiterio cando lle fixeron a última homenaxe, que se titula Comunión ca Terra. Como un máxico alquimista que mesturase sen parar no seu taller, eu xuntaría paisaxes, xentes, cousas, para ese brevase dispois beber e a pequenos grolos ir tomando mainamente anacos da terra que me veu nacer. Un pouquiño de campos e camposas, un anaquiño de beira do mar, un cacho de pandeirada de romaría, mozos e mozas cantando lalás, un pouquichiño de vento de nordés mesturado con algo de vendaval, un piñeiro, unha vieira, unha caricola, unhas areiñas do fondo do mar, unha feira como de Montorroso, un cabalo brevo de rexo trotar, unha igrexa, un santiño, unha conversa, a santa compaña que vai pasar, bruxas, meigas e letanías, todas xuntas a se cociñar, filloas, peixes e cacheiras e un pouquiño de viño ribeirán. E así iría comendo a miña terra con agarimo, con ternura, con paixón, nutríndome con algo que quero tanto na máis afervada comunión. E agora vou saber os pinos. Pinos que irmañades facéndoos opiñar, pinos eternos da nosa Galicia, que o camiñante enchedes de ledicia dende o curuto da montaña beira do mar. Este cativo poeta ten medo de cantarvos, ten medo de incurrir en herexía. Cantas cousas de vos dixeron Pondar e Rosalía, que foron da nosa terra inmortais bardos. Sodes a esencia mesma do noso fogar, do noso altar e da nosa imaxe. Sodes tan importantes na nosa paisaxe como o sol, a lúa, o vento, o mar. Da vosa entrana recia forte sempre está chegada a todo o noso ser, e verse no intre de nacer e derradeira barca no momento da morte. Por eso, aínda que te talen nobre pino e que viles mans te queimen e aldraxen, aínda que desaparezcas da nosa paisaxe, sempre che recordaremos porque estás no noso himno. Vamos a continuar.
continuar con Paco Castro. Está por aí. Bueno, Francisco Castro é un escritor autodidacta que é un experto na historia de Galicia, un gran experto tamén nas músicas do mundo, e bueno, tamén experto en panexíricos, así que creo que nos vai ler algo de panexírico. Sí, tiña que ser unha cousa personal para unha persoa, pero non vai ser para unha xente, neste caso funcionario. Vamos a ver. Hai funcionarios con carreira, non vos devanedes a moleira. Se xa está aquí a nova era, e nada vai ser como era. Xa veu a mosca ceboleira, a leve, falsa, boandeira. Xa vos enfiou a carteira e vai vos a surpir toda inteira. Grande desgracia verdadeira que toda esta terra inteira farán dela a borralleira as novas turmas da nova era. Adeus política certeira, adeus á ciencia salvadora, adeus doutora sandadora, adeus á cuidadora atenta, adeus feliz primavera, adeus vida placenteira, adeus digo xa a esta hora, adeus a outrora eu non quixera. Seguimos ahora con Ramona Giralde, que é profesora do Instituto Monte das Moas, aquí ao lado. Tamén escribe poesía, bueno, escribe un pouco de todo, pero hoxe, como é o día da poesía, nos vai a ler algunha das súas creacións. É un poemario que se titula Tardes de Domingo e é quizá excesivamente intimista, pero bueno, é o que me apetecía ler. Un poema escrito mirando unha exposición de Magritte. Asómome á xanela pintada por Magritte, crávanseme nas veas cachos de vidros rotos, pedazos de paisaxes que percorremos xuntos nun pasado vivido entre o adeus e o desexo. Asómome a esa lúa, tan só unha liña curva que Magritte pintara cun fondo azul intenso. Non acho nesa liña máis que un aceno irónico, como beizos moi finos esbozando un sorriso. Asómome a unha nube, como na adolescencia procuro imaxes máxicas e fantasmas ocultos. Non hai máis que unha nube enriba dunha copa, e a vocación que teño é de dor e resaca. Asómome a varanda desta tarde de outono a esperar o futuro ou tal vez o pasado. Hai unha pedra enorme diante da xanela e unha nena inocente devora un ave morta. Esta noite xeouse a auga do estanque. Páxaros mortos cubren a superficie fría. No medio da alta noite morreron as estrelas e só fica no ar escuridade e frío. Quen vai vivir amor xa nesta noite eterna? Con pétalos murchos e bolboretas mortas marcarei no meu libro os poemas máis belos que un día lemos xuntos. Continuamos con Antonio Tizón, está por aquí. Antonio tamén é profesor, escritor, ten 2 libros publicados, non? Un de poesía, e creo que estás a punto de publicar outro máis, non? Sí, un de relatos, vou publicar unha novela en xaneiro, a mediados do outono que ven, que se titula Antes era luminosa, e precisamente o poema que li sin para ler aquí titúlase Antes era luminosa. Antes era luminosa, se te suba do celeste, cando chega a túa hora, non será porque o mereces. Antes era luminosa, que no tempo non perdura. Se ti non regala a rosa, murchaseche ata máis pura. Antes era luminosa, que o pasado se ilumina. Se non responde a memoria, o pasado se imagina. Antes era luminosa, proxéctase ata o futuro. Se quedara algunha cousa por facer no noso mundo. Antes era luminosa, que ilumina o de sempre. Todo aquilo que se antolla tras a morte que se esquece. Antes era luminosa, cruza se che parece. Chegarás ata unha sombra que xa máis desaparece. Antes era luminosa, que te culpa e que te absolve. Imos todos a unha fosa da que nunca ninguén volve.
Antesala luminosa que algún día se verá, é imposible ir agora onde temos que ir mañá. Antesala luminosa que albisca algunha xente, a loucura colle forma no máis profundo da mente. Antesala luminosa que alumea o corazón, é unha luz que te apaixona, que queima como un tizón. Antesala luminosa é unha luz inteligente, unha luz que se demora, que se apaga, que se acende. Antesala luminosa, se te vais a tos infernos, cando chega a tua hora, como pasará o tempo. Queda Diana Varela. Diana, vamos a hablar por aí. Bueno, Diana ten tamén varios libros publicados. Bueno, é abogado, é abogada. Ten 3 libros publicados, non? E gañou algún premio que tiña por aquí a Xuleza, teño que mirar. Era o premio Díaz Xácome Mondoñedo coa novela Fíos, non? E o premio Xiono Boneira das Pontes tamén, non? Bueno, pois cando queiras, non sei se queres dicir algo máis. Bueno, quería darlle as gracias aquí a librería Carballido por convidarnos a este acto tan bonito, non? Creo que é precioso reunirnos aquí para despedir o ano entre poesía. Entón eu quería lervos, como escoito por aí a unha neniña pequena, e vexo que, bueno, gustaríame dedicarlle tamén un poema, non? Non a vexo, escoito, pero non a vexo. Entón, vou vos ler. Aí está. Aí está, eu escoitaba. Bueno, pois vou vos ler un poema dun libro que escribín, este é o último libro que publiquei. É un libro que se titula As Trovas de Midas, ademais tamén en agradecemento aquí a Felipe, que é un dos que forman parte da editorial. Entón, vou vos ler un poema dese libro. O libro titúlase As Trovas de Midas e o poema titúlase Paxariño, Paxariño, e que conta a historia dun día no que me apareceu na casa un paxariño. Unha tarde, comezando o verán, entrou na casa un paxariño e canto me asustei. Logo, asusteime máis ao velo a él morto de medo, pechado, tentando voar, e eu pechada correndo, e os dous a tremer. Rubía a parede, rubía, o gato nervioso brincaba. Calma, niñas, estoume asustando, non sei que pasa neste cuarto. Debaixo dun moble ateigado de libros, o gato metía as dúas patiñas, e ali agochado, abeirado unha esquina, pío, pío latía. Rubía a parede, rubía, o gato nervioso brincaba, e o chan sollado de plumas pardas. Que fixetes, niñas, por que o asustates? Por que lle arrincates as plumas do rabo? Eu quería xogar, pero el, Bertolán, fuxía de min polo cuarto a voar. Entra na casa o atrevido pardal e non quere morar, estou amolado. Midocas, escoita a historia do paxaro. Voando, voando, errado destino, entrou pola ventá un paxariño. Ao verse pechado buscaba saída, daqui para lá as azas batía. E o gato xoguetón máis o aterraba, rouboulle unha presa de plumas pardas. Paxariño, paxariño, non rechouchíes apenas. Papá descubriu o paxaro, calmoulle o tremor e abriu a xanela. Canta moi baixiño, vaite pío pío ao teu niño de estrelas, para que durma a miña nena. Bueno, tamén quería dicir que aquí entre nós, hoxe de espectador, polo que yo agradezo especialmente, está un dos nosos grandes poetas das nosas letras, que é Xulio Valcárcel, que está aquí tamén. E bueno, xa para rematar, vou vos ler dous poemiñas dun libro que está publicado en Espiral Maior, Animal Abismo, a mesma editorial que me publicou o primeiro, Fíos, e que creo acaído, non, a este momento de incertidume no que estamos todos, que non sabemos o que vai ser de nós po ano que ven, ou po mes que ven, ou mañá, non sabemos. Entón, chegará que alguén responda:
antes da ilusión derradeira, chegará? O ancello faise presente laiando a través das ponlas ata Raigame, nun lóstrego de onte que fica nestas follas aterecidas. Sempre as mesmas tebras para unha única mudez que habitamos atentas, que seguiremos habitando. Mais antes de que o hoxe remate, como verán abrindo as fiestras, ese día na terra chegará? Pois nada, gracias. Como ninguén dice nada de... outra, moi bueno. Todo o mundo quererá comer tamén. Nada, que moitas gracias a todos por vir, tamén especialmente a vos, moitísimas gracias por vir, nome da librería, e a todos vos, pois nada, que tamén boas festas, que teñades un bon ano, que esperemos que sexa, polo menos, un pouco... que non sexa peor que iso. Un romance muy bonito, muy también quería, muy interesante, recuperación, no, siguiendo sin llevar el villamarismo, hay una pequeña sociedad ahí que son unas casas de Claudio, un colegio, y puedes probar el Villamarín, ¿no? Y sigues. El Villamarín muy chamán, como quieras. Bueno, pues, antes de chegar a la esquerda, é un desvío, é unha pequena placiña ali. Bueno, pues, en un país hai unha construcción. Sí. Hai unha placiña. Pues, aí, en un país, por eso está. Ramona. Por eso privado. Pues, hai unha entonces de un día por ahí se mandó por aquí doña Olimpia. Sí. Y luego es muy bonito. A ver, servicio. Pero bueno.
aquí, a ver, qué bonito, Roy, dime, para firmar. Espera que ahora lo localizamos. Claro, a ver si lo A ver.
Vale, claro que me sale.
si non se acaba.
vas buscar Ya no te doy el trabajo.